Hola, bo día. Estimada alcaldesa, o sobrinho de Abelino Cachafeiro, Juan Bautista, autoridades, veciños e veciñas, amigos e amigas, gaiteiros e gaiteiras, percusionistas, músicos da tradición, que compartimos hoxe a felicidade de celebrar a 46ª edición da Festa do Gaiteiro de Soutelo. Antes de nada, quero agradecer a honra que supón para min ter sido invitado a facer este pregón na capital da gaita galega, honrando o propio gaiteiro de Soutelo, Abelino Cachafeiro, e facendo coincidir para a historia o meu nome de gaiteiro con esta terra de montes neste concello de Forcarei. Curiosamente, teño dous libros editados, un ao principio da miña carreira profesional, no ano 1987, libros de gaita, de aprendizaxe da gaita, e outro, pois non hai moito, no 2012, de aprendizaxe infantil para os nenos. Nos dous usei, inconscientemente, a figura do gaiteiro de Soutelo, no primeiro nas primeiras páxinas, e no segundo incluso na portada. O que vos quero dicir con isto é que para un gaiteiro, a figura do gaiteiro de Soutelo está aí, e sin querelo é un referente fundamental, e no meu caso, pois, creo que pode servir isto como testemunha de que así o é. Incluso fixen unha unidade didáctica nese libro infantil sobre a súa vida e sobre a súa figura. É dicir, que de toda a vida sigue sendo unha referencia, ao que colaborou bastante, todo hai que decirlo, o monográfico feito por Xosé Manuel Rivas Floritiño no seu momento, dos anos 70, cando viu moi ben seguir rememorando a súa figura cando pois non estaba xa con nós. Eu non fui un alumno do gaiteiro de Soutelo directamente, pero si fui un alumno de Enrique Otero, que, como sabedes, tivo moita relación cos Portela, e ao fin e ao cabo as miñas raíces, como de tantos gaiteiros, chegan aquí sen esforzarse nada. Aproveitando este momento, non quise, a ver se o sol vos respeta un pouco, quería facer algunhas pinceladas sobre o gaiteiro de Soutelo, porque damos por suposto que se coñece, que todos coñecemos a súa figura, e supoño que os que estamos aquí, bastantes sí, pero eu detectei que nas novas xeracións non é tan así, é dicir, que hai que seguir facendo esta festa, hai que seguir lembrando ano tras ano o gaiteiro de Soutelo, que significa a súa figura. As novas xeracións gaiteiras non coñecen como é debido o gaiteiro de Soutelo. Pois ben, Abelino Cachafeiro, que nace prácticamente co século XX, 1999, acabo de falar con Rubén e descubrín que hai un erro na primeira edición da biografía, pon 1898, e resulta que é 1999, por eso os investigadores teñen un papel fundamental porque nos van achegando a verdade e nos sitúan. Pois este é un caso. Pois ben, chega a converterse, gracias ao seu talento e ás circunstancias, na máxima referencia histórica da gaita galega no século XX. Nomeado o mellor gaiteiro de Galicia no ano 24, celebrache o ano pasado o centenario en Santiago, e gaiteiro da Sociedade Artística de Pontevedra, consigue formar un grupo familiar de gaitas e percusión que chega a ser admirado e recoñecido en Galicia e fora dela, chegando a viaxar a Argentina e Uruguai. Por vez primeira, un grupo de música tradicional, e isto é importante, consegue profesionalizarse e cotizarse moi ben durante, cando menos, 12 anos, hasta que a guerra estragou todo. Fixadevos que é importante, é a primeira vez que un grupo da música tradicional se profesionaliza e pode vivir deso dun xeito moi digno. O modelo de cuarteto de gaitas que os gaiteiros de Soutelo propuxeron sigue sendo, a día de hoxe, un modelo clásico que temos todos de referencia. Incluso o uso da percusión, o uso dos aturusos, ou incursión da voz no seu repertorio, é un referente total da tradición musical. Incluso a súa gaita redonda, a afinación pois tamén de referencia, e xa non digamos o repertorio grabado no ano 28-29, nos discos que coñecemos, repertorio que é absolutamente imprescindible para calquera gaiteiro, é imprescindible ese repertorio. Tedes aquí un centenario moi próximo, porque foi no 1928 cando se gravaron eses discos tan importantes para a música galega, e, bueno, non falta tanto para o centenario. Pois ben, son imprescindibles na literatura musical para a gaita clásica e de obrigado coñecemento. As versións que propuxeron
podemos dicir que non foron superadas. Os que tocan comigo saben, cando tocamos algo do repertorio do Gaiteiro de Soutelo, eu non vou a outra versión que non sea original. Me interesan menos outras, inda que sean máis elaboradas, máis, en fin. A versión dos Gaiteiros de Soutelo originalmente é a que a min sempre me interesou e me seguirá interesando, porque é a máis pura e que ten os matices que máis interesa un gaiteiro, é a miña opinión. Unha a unha as pezas desas grabacións poden considerarse estrelas da mellor música galega, e son innumerables os grupos e gaiteiros que a recrearon e a siguen recreando día a día. A Volta da Festa, Echo de Edad Queridinha, Muñeira de Chantada, Alborada, Rosalía de Castro, podía seguir con unha tras outra. As coincidencias históricas, ademais, con Castelao, que a famosa debuxo, e con Otero Pedrallo, por exemplo, que está Rubén Troitiño investigando e coñece moi ben, tamén lograron, quizáis, que ese rol de gaiteiro, de Avelino Cachafeiro, tamén fora un rol de artista, porque el pintaba, el facía literatura, poesía, é dicir, era un gaiteiro do pobo, pero ao mesmo tempo era un artista do pobo e para o pobo, e iso está aí como unha referencia totalmente válida, digna, que nos honra, non? Todos os galegos músicos de tradición e gaiteiros e gaiteiras temos un anaco do noso corazón nesta terra de montes e nos identificamos ca autenticidade da figura deste gaiteiro do pobo e para o pobo, que a pesar da triste historia da Guerra Civil e a historia particular da enfermidade de súa muller, Josefa, que quizáis impediron máis anos de dedicación pública á gaita, segue sendo coa mesma forza a referencia dos gaiteiros e da música tradicional. A Muñeira de Chantada, por exemplo, por determe un pouquiño en unha das pezas, non sei se sabedes que é a peza instrumental da música galega máis gravada e máis editada e máis versionada. A peza instrumental da música galega. E foi gracias a Avelino Cachafeiro e ao repertorio Gaiteiro de Soutelo e a tela incluído aquí. A primeira é Negra Sombra, de Juan Montes e de Rosalía, pero a segunda instrumental, ademais, a primeira instrumental é justamente a Muñeira de Chantada. Pero hai un detalle, sabedes canto tempo tarda alguén en registrar outra vez a Muñeira de Chantada nun disco? Pois non tarda nin 5, nin 10, nin 15, nin 20. 40 anos, será no ano 68 cando os irmáns Portela se atreven a gravar de novo a Muñeira de Chantada. Non sei se por respeto á versión original de Cachafeiro, o caso é que pasan 40 anos. Pero que os gaiteiros de Soutelo como referencia histórica podemos pensar en que Aires da Terra con Perfecto Feijóo a principios de século foi unha referencia, despois viñeron algún coro galego importante como de Ruada, despois están os gaiteiros de Soutelo aí nos anos 20 como algo fundamental, e despois tarda moito tempo, é unha época histórica difícil, eu diría que Fuxan os ventos e Milladoiro no mundo do folk van a ser outra referencia, outro bombazo, pero é que gaiteiros profesionalizados como foi o gaiteiro de Soutelo é que van a producirse nos fines do ano 90, é dicir, 70 anos despois volvese a recuperar a figura do artista que vive exclusivamente do seu instrumento, con Carlos Núñez, Susana Seivane e Cristina Pato, por só nomear os máis mediáticos, pero fixadevos a trascendencia e a referencia total que o gaiteiro de Soutelo nos permite facer do seu legado histórico. Ben, como consecuencia de todo isto, pois teño que aproveitar para decir que o patrimonio temos que comentarlo, que cuidado entre todos, o patrimonio espiritual como o gaiteiro de Soutelo. Por iso esta festa e o que representa forma parte ineludible do patrimonio cultural e espiritual galego, tan importante para a nosa identidade deste pobo como o que vemos, escoitamos ou saboreamos. O valor patrimonial tamén hai que cuidalo e manter igual que temos que facer o imposible porque a natureza maravillosa que nos rodea siga inspirando os artistas, aos músicos e gaiteiros, que, por certo, con moita frecuencia bautizan as súas obras coa toponimia próxima, Chantada, Forcarei, Viascón, Pontevedra, pero tamén lugares pequenos das parroquias non menos importantes son inmortalizados coas pezas musicais que inspiran. O recoñecemento que lle fixo Terra de Montes ao investigador e músico Rubén Troitiño parece un acerto extraordinario, non só porque é merecido por el, activista da cultura tradicional do Ondosasa, senón porque a través del tamén se recoñece a labor calada pero imprescindible dos que dun outro xeito promoven a cultura inmaterial tradicional para que siga formando parte do noso, do actual, e concienciar as novas xeracións das súas raíces, do que somos, de onde vimos e a onde non deberíamos ir. Por iso, teño que reivindicar que en esta festa de Soutelo de Montes forme parte perenne da nosa mellor cultura e como outros eventos mantidos no tempo, con
concurso de gaitas de Pontareas, que leva 50 anos, o Festival de Pardiña de Lugo, máis de 25. Ben, pois todas estas iniciativas lideradas quizás pola de Soutelo de Montes teñen que seguir sendo apoiadas por todos, polo pobo, polos cidadáns, que debemos tomar conciencia do importante para a cultura que non adoita ser o que está de moda ou máis mediático. Para rematar, quixera poñer en relación directa esta festa e a figura do gaiteiro de Soutelo con dous temas que, por desgracia, son de máxima actualidade. O que está pasando cos lumes e coa queima de miles de hectáreas que, por esta desgracia, debe facernos reflexionar sobre a importancia da conservación do patrimonio que temos. Que importante é un carballo como este, e como todos os que hai. A figura do gaiteiro de Soutelo non se vai quemar dun día a outro, por sorte, pero o esquecemento ou o desprezo polo patrimonio pode levar a unha queima da memoria colectiva e, polo tanto, da súa desaparición. Por iso, esta festa é a mellor prevención posible para que non arda a memoria, para que non se evaporen os manantiais da nosa cultura patrimonial. Un recoñecemento especial a todos os grupos de música tradicional, como esta banda de gaitas de Forcarei e todos os grupos que hoxe van a actuar e todos os que todo o ano fan cultura tradicional, e as asociacións que loitan día a día por mantela, porque son realmente básicas para manter o futuro da nosa música tradicional. Ningunha festa en Galicia que se precie debía prescindir dun día dedicado exclusivamente á música patrimonial do pobo. Música que eu diría, a máis, que non se compra nin se vende. Ben, e por último xa, quero que pensedes que foi unha guerra a que fixo calar a gaita do gaiteiro de Soutelo. E a fixo calar, sabes por que a fixo calar? Porque a gaita de Soutelo, a gaita que le damos, é unha gaita de paz. Unha gaita de paz que debemos manter e da que sentirnos orgullosos. O son dunha gaita galega non só racha o silencio, tamén anuncia a festa, a convivencia, a paz. Porque somos un pobo de paz e de concordia. Porque temos unha cultura e unha lingua que queremos compartir e temos tamén o dereito legítimo e deber moral de conservala e difundila, como aquí estamos facendo hoxe do mellor xeito. E remato xa. Eu traballo nun instituto que se chama Álvaro Cunqueiro, teño unha tendencia a nomealo. Como diría Cunqueiro, 1000 agostos máis para a festa do gaiteiro de Soutelo de Montes. Gozade con orgullo desta festa, deste día, e parabéns a todos por mantela así, hoxe e no futuro, cada un no que lle toque. Moitas gracias e moi honrado.